Quen sería eu se me mirases ti? Se me miro a min, se me miro a min. Quen sería eu na cidade no mar? Quen sería ao recordar os ecos dun verán? Non sei se queredes xogar un Películas xogo. mola, películas mola. Xogamos a Igual. E o Piccionario eu creo que hai, o sea, papel temos. No, Eu teño un xogo. Sí. Vale. Pois o xogo vai de que facemos unha pregunta e temos que sinalar a persoa que creemos que faría esa cousa. Pero non vai ser complicado, que nos acabamos de coñecer. Bueno, pero xogamos polas vibes, non pasa nada. Claro. Vale, veña, empezo eu. Quen é máis probable que se lesione facendo deporte por facelo parvo? Hai empate. Ti a que xogas, Bruno? Pois levo facendo baloncesto dende pequeno. Xogo todas as fins de semana cos meus amigos do clube. E ti? Pois eu tamén xogo baloncesto. De feito, fai uns anos que me arrastrou unha amiga, pero no último ano xogo un par de partidos ao mes. Sigo eu? Sí. Sí. Quen é máis probable que falte a clase? Bueno. Ti desde cando? Aira, se non pasa en lista, non pisa unha expositiva, e menos as de psicopato. Aira, que mote tan raro. Púxenllo eu. De feito, o primeiro día que empezamos a vivir xuntos. Bueno, quen é máis probable que se enamore dun amigo? Como é que non sabemos esta historia? Porque Pois aló haille que tirar da lingua. Bueno, depende do momento, supoño. A ver, resumindo, que éramos las únicas que saíramos do armario no instituto, entón, pois estivemos liadas uns meses, pero as cousas non fluíron e quedamos de amigas e xa está. Sí, bastante típico, non? Sí. Sí, a min pásame moito. A min non me pasa. Que es un flipado, tío. Que dis? Aira, enséñasme onde está o baño? Que? O baño. Ah, sí, ven. Bueno, tócame a min facer a pregunta. Quen é máis probable que quede dormido nun exame? Debería estar todo dentro, pero se necesitas algo, dimo. Non necesitaba ir ao baño. Quería saber como estabas. Onte noteite algo rara e hoxe estaba super calada. Pasa algo? Non. Bueno. Non sei, a verdade. Estoume raiando con cada cousa que fago, non me sinto eu. Que queres dicir? Falades de min. Pero é como se falarades de persoas distintas e non sei que esperades de min ou como actuar ou se estou facendo algo mal, non sei que teño que facer, a verdade, porque me estou agobiando. Debe ser difícil xuntarnos a todos nesta casa. Pero estamos aquí porque somos os teus amigos. E só esperamos que sexas ti mesma. Grazas, Sam. Xa o sei, non te preocupes. Podemos quedar un ratiño aquí? Sí, claro. Sitio, xa te conto. Sí. Buah, está fatal. Lo, xusto estábamos falando daquela vez que quedamos ti máis eu ata tan tarde na túa habitación, que tivo que vir a túa avoa a dicirnos que apagáramos as luces e que estaba super alterada. Sí, foi na época da nosa obsesión con Crepúsculo, non? Sí, xusto. Buah. Non podo creer que pensáramos que eses eran os mellores libros da historia. Pero que dices, tío? Lo e máis eu tiñamos un crush con Alice potente, pero vamos, impresionante. De feito, foi o que nos uniu ao principio porque era falar dos libros e tal. Ah, éramos as frikis de clase, entón. Sí, eu de feito non tiven época de Crepúsculo, nin de vampiros en xeral, pero si de musicais dende sempre. De feito, outro día vimos un musical no piso. Nós os catro nunca fomos de musicais. Tanta canción un pouco ridícula. E esta cámara, Lo? Nada. Estás nunha etapa youtuber. Deixa eso. Necesito saír a tomar o aire. Cando estaba dando os primeiros pasos cara á vida adulta, lembro sentir moita vertixe. Se xa é unha etapa inestable de por sí, esta crise foi a gota que colmou o vaso. Nese momento aínda estaba descubrindo quen era eu e que papel xogaba dentro do mundo. Durante o instituto sempre fun a típica rapaza calada de clase, moi centrada en sacar boas notas e non decepcionar a miña nai. Os momentos nos que sentía que podía ser eu mesma era cando xunto con Beca, Anxo e Bruno falábamos das estrelas e xogábamos a videoxogos. Ao chegar a Santiago isto cambiou un pouco. Convivir con Coral creo que me axudou moito. A súa enerxía e confianza acabaron por afectarme. Eso fixo que me animara a falar con Samu os primeiros días de clase, e con Elus conseguín un tipo diferente de liberdade e independenza. Pero comprobar que estaba incómoda incluso rodeada da xente ca que se supón que me tiña que sentir máis a gusto, deixoume sen saber moi ben como responder a esa pregunta. Quen era eu?